Bueno, esta tarde na cata de viño aquí na Feira do Ribeiro escollín 4 viños de persoas que para min teñen moito que decir e moito que aportar e contar na historia do viño do Ribeiro. Temos este viño de Jorge Dori, de Celme ecolóxico, o seu viño espontáneo, con este nombre xa dá ganas de probalo porque dende logo hai unha parte de atrevimento que a mí me interesa. Despois temos este Son de Arrieiro de Xulia Bande, unha mezcla de añadas, cosa que realmente é bastante novo para aquí no Ribeiro, aínda que vemos que en outras zonas do mundo sí que pode existir. Poñer en valor pois que cada añada, que é moi diferente, aporta matices a un viño que vai mellorando cos anos. En este caso son hasta 9 anos de elaboración do viño. Despois temos este Tarabelo de Eladio, mezcla de variedades tintas locais, como Caíño Tinto, como Brancellao, como o Sousón, o Ferrol. Bueno, é un viño con unha intensidade extraordinaria, unha intensidade de profundidade que che fai parar a pensar o que está en esta botella, como fai Eladio cada vez que fala. Para mí é un viño importante de aquí. E despois temos Boas Vides de Antonio. Boas Vides, un viño que a min dame aire, dame un respiro para saber que unha viticultura responsable, consciente, é posible aquí no Ribeiro, como son estos 4 exemplos. É un viño que me dá a energía de querer seguir probando e catando viños do Ribeiro de un corte moi diferente, pero que para min son o futuro.